O medo. Todos creámonos unha historia. A miña cambiou. Porque o medo non é real. O único lugar onde pode existir o medo é nos nosos pensamentos sobre o futuro. É produto da nosa imaginación que fai que temamos cousas que ni existen no presente, nin o mellor nunca existirán. Eso casi roza a loucura, pero non me malinterpretes. O peligro é moi real, pero o medo é unha opción. Todos creámonos unha historia. Todos creámonos unha historia. Todos creámonos unha historia.